En definitiva, amigos e amigas, quero en primeiro lugar agradecer a vosa presencia. Moi boas noites a todo o mundo. Efectivamente, ten razón Barreras explicando as cousas que non é nada fácil, esa opción María Antonio. Para outros, a campaña os primeiros días, eu supoño que o Partido Socialista... Por lo tanto, eu vos pido de verdade que polo que estamos facendo, pero sobre todo polo que nos queda por facer, por todo aquilo que ven por diante nos 7 anos que vai haber agora de período económico en Europa, por todos eses cartos que seguimos necesitando, por todo o que queremos facer dende a Xunta de Galicia, pola confianza que creo sinceramente que merece un home como Mariano Rajoy, que nos momentos máis difíciles foi capaz de non ceder os que lle decían que baixar os brazos e se deixar a levar polas troicas europeas, aguantamos, pasamos o peor e agora temos que empezar a levantar a cabeza e a sacar peito. Queda moito que traballar, queda moito menos por sufrir do que xa temos sufrido, pero fagámoslo xuntos, empecemos o domingo e a partir de aí sigamos hacia adiante dentro de Europa, pero coa posición que merecemos, non sendo un país que preocupaba, non sendo un país o que había que coller para que non afundir os demais, sino sendo un dos países que decide, con os diputados fortes e cun partido que xa demostrou a súa seriedade, demostrou na Xunta de Galicia, demostrou en tantos gobernos durante tanto tempo, aquí tamén en Viveiro, e queremos seguir demostrándola no sitio onde se deciden cada vez máis cousas en Europa. Por lo tanto, moitísimas gracias e moitísimo ánimo. Ou diga que non, que vos vou falar da pesca aquí, en fin, que hai moitos edificios que hai por aí, son gracias aos cartos que viñeron de Europa. Non sabía que decir, hasta que de repente lle chegou o venres pasado, de que as comunicacións que temos son en gran parte gracias aos cartos que viñeron de Europa. Entendo que son diserantes, dicindo que non se expresara ben, pero dixo expresamente que pedía disculpas. E a partir de ali, dixeron, e ora que facemos?